todas aquelas persoas que no seu momento deron a vida por defender a democracia. E cando estamos falando da democracia, xa que houve antes da dictadura, é moi importante falar de que foi aquilo polo que morreron os nosos compañeros e tamén todos aqueles membros de outros partidos de progreso. Foi por defender un réxime que era a Segunda República, un réxime de liberdades, un réxime que construía un Estado social e de dereito, que tamén é un guiño á Constitución que temos agora, a Constitución de 1978, en moitas cuestións copia cousas que tiña a Constitución Republicana de 1931. Por iso creemos desde a Xuventude Socialistas que un traballo esencial dentro do Partido Socialista seguir adiante con este tema, pois é unha primeira pedra no camiño, un primer paso moi importante cando o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero puxo en marcha, elaborou e aprobou a Lei de Memoria Histórica. Queda moi